Que tal, saúdos? Quedaron en liberdade 5 dos detidos na operación antidroga que se desenvolveu este mércores no Salnés. Así o decidiu a maxistrada do xulgado de Cambados logo de que os 5 pasasen este venres a disposición xudicial. Imos con máis datos xusto despois dos titulares. O subdelegado do Goberno na Coruña desprazouse hoxe ata a Pobra para anunciar a creación dun posto oficial da Garda Civil no municipio. Nestes momentos existe unha unidade auxiliar dependente do cuartel de Boiro. Coa autorización da conversión pasará de 3 a 12 efectivos. Concentración dos traballadores do Concello do Grove pola súa situación laboral piden, entre outras cousas, a aprobación dunha RPT que, segundo denuncian, leva un ano bloqueada. Tamén falan de xornadas irregulares, descansos insuficientes, horarios partidos e non continuos ou cambios constantes de funcións. A Asociación de Xubilados de Boiro segue a reclamar unha residencia pública para o municipio. Segundo o colectivo, a solicitude é unha necesidade vital pola que levan pelexando dende hai máis de 20 anos. A Deputación de Pontevedra investirá máis de 2 millóns de euros para a xestión do CAN situado en Meis e o Servizo de Recollida de Animais no período 2026-2027. O investimento foi aprobado este venres en Xunta de Goberno Provincial. Hoxe nas novas tamén falaremos do Nadal en Rianxo. Coñeceremos as propostas que teñen preparadas neste municipio para estas festas, con teatro, obradoiros ou música. Durante esta fin de semana acaparan a atención os festivais de Nadal, nos que destacan os que protagonizarán os alumnos da Escola de Música Municipal. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Imos coas novidades da última operación antidroga no Salnés. Quedaron en liberdade 5 dos detidos na operación antidroga que se desenvolveu esta semana no Salnés. Así o decidiu a maxistrada do xulgado de Cambados logo de que os 5 pasasen este venres a disposición xudicial tras ser detidos o mércores nun operativo que incluiu tamén varios rexistros. Un deles foi nunha vivenda da Praza do Parque en Vilanova, pero en total houbo 14 en municipios dos partidos xudiciais de Vilagarcía, Cambados, Pontevedra, Redondela e Cangas, aínda que ningún deles foi enviado á prisión si se impuxo a 2 a obriga de comparecer de forma periódica no xulgado. Todos están sendo investigados por un delito de tráfico de drogas e por pertenza á organización criminal. Canda eles, houbo tamén outro detido en Francia que sería o principal investigado. Logo de intervirlle 22 kilos de heroína, está a disposición das autoridades francesas. Concentración dos traballadores do Concello do Grove pola súa situación laboral piden, entre outras cousas, a aprobación dunha RPT que, segundo denuncian, leva un ano bloqueada. Ademais, lembran que esa relación de postos de traballo estáse a negociar por cuarta vez en 10 anos. Aseguran estar preocupados pola creación dunha categoría denominada operario universal que, segundo entenden, non se axusta á legalidade e que na práctica supón que os empregados poidan ser destinados a calquera tarefa sen ter en conta a súa formación ou categoría. Ao mesmo tempo denuncian que o Concello debe pagos de trienios ao persoal laboral. Tamén falan de xornadas irregulares, descansos insuficientes, horarios partidos e non continuos ou cambios constantes de funcións. Tamén din estar preocupados pola falta de transparencia na súa xestión. A concentración deste venres forma parte dunha campaña de protesta que puxeron en marcha e que vai continuar os vindeiros venres. O obxectivo desta mobilización é visibilizar a situación dos servizos públicos locais e sumar o apoio de todas aquelas persoas que apostan por unha administración pública de calidade. Que non se están reclamando subidas salariais, senón condicións de traballo dignas e unha planificación de persoal que garanta a prestación de servizos eficaces, accesibles e en condicións óptimas para a saúde laboral das persoas que os prestan. A Asociación de Xubilados de Boiro segue a reclamar unha residencia pública para o municipio. Segundo o colectivo, a solicitude é unha necesidade vital polo que levan pelexando dende hai máis de 20 anos. Lamentan que os sucesivos gobernos que pasaron polo Concello non fixeron nada para conseguila.
Cunha protesta simbólica e o despregamento dunha pancarta nos terreos municipais nos que estaba previsto que se construíse a residencia pública na zona de Barraña. A Asociación de Xubilados de Boiro volveu a reclamar a construción desta infraestructura. Para eles vital, pola que levan pelexando dende hai uns 20 anos. A residencia é tan necesaria como a vivienda, porque hai xente que necesita a residencia. E máis que nada, porque cando se é maior, aunque a familia poida cuidalos ou queira, non pode, porque resulta que fai falta maquinaria, e iso só ten unha residencia profesional. E ademais a residencia é un negocio para o pueblo de Boiro. Se unha empresa crea puesto de traballo, unha residencia pode ter 200 ou 300 pensionistas que teñan un sueldo. É tan importante unha empresa de 200 puestos de traballo, é unha empresa boa, non? É o que se está reivindicando para a sociedade, sin embargo, a residencia tan necesaria non se reivindica. Velo mostrouse tamén crítico co actual executivo, que fai caso omiso a un acordo plenario de hai 5 anos, no que se aprobou a posta a disposición da Xunta dos terreos necesarios para acometer esta obra. Estamos nos terrenos precisamente que hai 5 anos se cederon para que a Xunta fixera aquí a residencia, e resulta que o alcalde non mandou nada á Xunta. Non puxo os terrenos á disposición da Xunta como se pon normalmente, como as agrupacións escolares. Fixemos aquí 6 agrupacións escolares, os centros de salud, pero puxemos antes os terrenos ao nombre da administración, que a compromete xa a poñelo ao nombre da administración. Este trámite non o fixo, e agora están con contos, levan 20 anos ofrecendo residencia cando veñen eleccións, pero despois se acabou. Dende a Asociación de Xubilados de Boiro critican tamén que o goberno local invista preto dos 5 millóns de euros na reforma da Casa de Cultura da Cachada, en lugar de destinar este fondos á residencia. E eses cartos que son cerca de 5 millóns, eso había que invertilos na un convenio coa Xunta e facer a residencia. Pero que clase de xente é esta? Para que se comprometen a ir á política? E seguimos en Boiro porque onte pola noite a Corporación Municipal celebrou o pleno ordinario correspondente ao mes de decembro, no que se incluía un total de 4 puntos na orde do día. Na sesión, marcada pola ausencia de varios concelleiros, aprobouse a bonificación do imposto sobre construcións para a execución da rehabilitación integral do Colexio Praia Xardín, un proxecto moi demandado pola comunidade educativa e que conta cun investimento de 1,3 millóns de euros por parte da Xunta. Outro dos asuntos que centrou maior interese foi a moción presentada por Boiro Novo para regular o servizo de cobro da factura do suministro do abastecemento de auga, unha petición que acabou finalmente rexeitada grazas aos 8 votos do grupo de goberno fronte aos 6 a favor de PP, BNG e Boiro Novo. Viámoslo en titulares. O subdelegado do Goberno na Coruña desprazouse esta mañá ata a Pobra para anunciar a creación dun posto oficial da Garda Civil no municipio. Actualmente existe unha unidade auxiliar dependente do cuartel de Boiro. Coa autorización da conversión pasará de 3 a 12 efectivos. O Concello da Pobra contará cun posto ordinario da Garda Civil, así o comunicou o subdelegado do Goberno na Coruña, que se desprazou ata o Concello para oficializar este anuncio en compañía do alcalde. Na actualidade, a Pobra conta cun posto auxiliar dependente de Boiro. Coa autorización da súa conversión ampliarase a plantilla de xeito progresivo ata os 12 gardas civís. Implicará tamén unha reforma das instalacións que comezará en 2026 cunha remodelación interior e terá continuidade coa dotación de novas dependencias. Ademais, é unha aposta clara do Ministerio do Interior, da Dirección Xeral da Guardia Civil, precisamente pola, digamos, tranquilidade, pola prevención da delincuencia en esta zona da nosa provincia. Como decía, este incremento se vai a producir de forma paulatina, de forma que, porque estes procesos de dotación de persoal son longos, no inicio do ano 26 se sacará a oferta pública precisamente para duplicar o número de efectivos que hai aquí, de forma que se incorporarán 3 novos membros a este cuartel ordinario da Guardia Civil e posteriormente se irán incrementando hasta chegar a esos 12 persoal que vai a estar aquí en este cuartel.
Con ese tempo, tamén en colaboración co Concello, nos vai a permitir ir adaptando as instalacións precisamente para dar cabida a toda esta xente. O alcalde da Pobra agradeceu ao Ministerio do Interior e a Dirección Xeral da Garda Civil este compromiso co reforzo da seguridade no municipio, brindando un servizo de proximidade á cidadanía. É, sobre todo, unha aposta clara pola seguridade, a proximidade e a tranquilidade da nosa cidadanía. Seguridade porque a presenza da Garda Civil vaise reforzar no noso territorio. Proximidade porque este posto traerá unha maior vinculación da Garda Civil ca nosa comunidade baseada na cercanía, o respeto e a colaboración mutua. E tranquilidade porque mellorará a capacidade de resposta ante calquera incidencia e ofrecerá unha maior sensación de protección e confianza a quenes vivimos aquí. A concesión deste posto constitúe unha boa nova para o presente e para o futuro do municipio. É un paso na construción dunha Pobra máis segura, máis cohesionada e con mellores servizos públicos. No acto tamén estivo presente o coronel xefe da Comandancia Provincial da Garda Civil da Coruña, Fernando Pedreira, e a tenente alcalde do Concello, Patricia Lojo. Máis cousas, balance do ano do alcalde de Pontevedra. Miguel Anxo Fernández Lores destacou o traballo feito polo seu goberno dende as eleccións municipais de 2023, asegurando que daquela tomou nota do toque de atención que lle dera a veciñanza. O nacionalista defendeu o esforzo de xestión e priorización do traballo do seu equipo, como se demostra, dixo, en moitísimos proxectos que están en marcha nestes momentos na cidade. Puxo en valor actuacións de todo tipo previstas en Monteporreiro, na Parda, na Seca, en Valdecorvos, en Mollabao ou en Campolongo, sen esquecer tampouco a importancia da posta en marcha do contrato de residuos ou as actuacións feitas no rural. O alcalde asegurou que este é un dos seus mellores mandatos. No seu día dixen que cría que este podía ser un dos mellores mandatos da miña vida como alcalde. Esta é unha idea da que estou plenamente convencido á vista dos feitos, non? Defendo sempre e defenderei que esta cidade non ten teito á hora de seguir avanzando en todos os eidos, sexan culturais, patrimoniais, económicos, turísticos, empresariais e especialmente no orgullo e sentido de pertenenza á cidade, e tamén nun tema que cada vez me parece máis importante, que é a cohesión social que se percibe no espazo público, non? Estamos de novo no Grove, alí avanzan as obras de ampliación do Colexio Rosalía de Castro. A Xunta destina en total 2,6 millóns de euros para este proxecto. Polo de agora estáse a desenvolver a primeira fase da intervención. As obras en marcha teñen como finalidade a construción dun novo comedor que substitúa o actual, situando nunha construción exenta no patio con escasa capacidade. Para iso vaise demoler o edificio de antigas vivendas de Mestres e construíse outro novo de 2 plantas que acollerá tanto o espazo para comer como un ximnasio. Ademais, o novo volume contará con varios almacéns, sala de caldeiras, vestiarios e un despacho, entre outras instalacións. O conselleiro de Cultura, xunto co alcalde do Grove, visitou estes traballos. Román Rodríguez aproveitou para destacar que no municipio, ademais deste proxecto, hai en marcha outras obras en distintos centros educativos por un importe de 3,5 millóns de euros. Neste caso concreto, o investimento que se fai é un investimento moi significativo, casi 2 millóns de euros. Tiñamos un problema nesta edificación, que había un déficit estructural que incluso amenazaba con colapso da construción. No seu momento se había falado incluso de facer vivendas, pero era inviable desde a perspectiva constructiva, e o que se vai a facer é mellorar moito os servicios deste centro, deste colexio. E o Executivo rianxeiro acaba de adxudicar as obras de mellora do edificio de servizos sociais. A actuación, cun orzamento total de algo máis de 65.000 euros, ten como finalidade a redución do consumo enerxético no inmoble. Cun investimento de algo máis de 65.000 euros, procedentes na súa maior parte dunha achega da Unión Europea e da Xunta de Galicia, a que se sumará tamén unha parte de fondos municipais. Nas próximas semanas levarase a cabo o proxecto de mellora do edificio de servizos sociais.
O obxectivo principal das actuacións non é outro que reducir nun 20% o consumo enerxético do inmoble a través da mellora da súa envolvente térmica e a renovación do actual sistema de calefacción. O que vai supoñer, en primeiro lugar, pois, un espazo de traballo máis cómodo para as traballadoras e tamén un espazo máis confortable para as persoas usuarias do servicio, pero vai supoñer tamén un importante aforro enerxético, en torno do 20% de aforro enerxético anual, non? Un proxecto que ronda os 65.000 euros, que efectivamente poden ser recentemente adjudicado, e que se suma a outros proxectos que tamén durante todo este ano se veñen poñendo encima da mesa, que vemos impulsando con esa mesma finalidade, non? De, por un lado, mellorar as instalacións e mellorar os nosos servicios, por suposto, pero tamén buscando ese aforro enerxético tan necesario nos tempos que corren, non? Recentemente remataban tamén unhas obras para sustituir o sistema de iluminación e calefacción no campo da Lomba, no campo de fútbol da Lomba, que tamén ten esa mesma finalidade. Mellora moito as condicións do equipamento para os seus usuarios, pero tamén nos vai supoñer un importante aforro enerxético. Pois neste caso, que ten que ver co edificio de servicios sociais, tamén vai nese camiño. Bueno, pois precisamente a volta da publicidade volveremos a estar en Rianxo, neste caso para coñecer as propostas de Nadal, e tamén estaremos, por exemplo, no Concello de Meaño, tamén para saber da súa programación para estas festas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. A Deputación de Pontevedra investirá máis de 2 millóns de euros para a xestión do can situado en Meis e o servizo de recollida de animais no período 2026-2027. O investimento foi aprobado este venres en Xunta de Goberno Provincial. O presidente da Deputación destacou a importancia deste servizo de recollida e cuidado de animais nas instalacións da Armenteira. Luís López lembrou que a través do can estáse a prestar servizo a 52 concellos da provincia. No centro da Armenteira realízanse 20.000 intervencións e aténdese unha media de entre 250 e 300 animais. López manifestou sentirse orgulloso do servizo que se está a realizar no recinto e remarcou a aposta por mudar o modelo de xestión, pasando dixo da recollida e mantemento a un modelo sostible de recollida de animais e entrega en adopción, que está a provocar taxas que mesmo duplican valores anteriores. Neste eido informou que durante os anos 2024 e 2025 chegáronse a atender case 4.000 solicitudes de servizo, entre as que se inclúen as de cans abandonados que non son reclamados polos seus donos e cans perdidos ou extraviados que si son reclamados e recollidos polos seus propietarios. A través do CAN estamos a atender a 52 concellos da provincia, realizamos máis de 20.000 intervencións a través dos cales atendemos unha media de 250 e 300 animais nas instalacións da Armenteira. E a verdade é que nos sentimos moi orgullosos dun servicio que se está a realizar tan ben e tan acollido pola cidadanía nas instalacións que temos en Armenteira. E apostamos por mudar o modelo de xestión, pasando da recollida e mantemento a un modelo sostible de recollida de animais e entrega en adopción, o que está a provocar tasas que duplican valores anteriores. A Fundación Amigos de Galicia inaugurou hoxe en Vilagarcía a súa propia aula de formación. Está situada nas instalacións que esta entidade ten na cidade. Trátase dun espazo destinado a mellorar a capacitación e a empregabilidade das persoas en situación de desemprego. Segundo indicaron, a aula nace co obxectivo de facilitar o acceso á formación básica e profesional, impartindo competencias clave consideradas esenciais para poder continuar itinerarios formativos e acceder ao mercado laboral. Tamén ofrecerán formación en competencias digitais e ofimática. A adecuación da aula supuxo un investimento de 55.000 euros financiado cunha achega da Xunta con cargo á asignación tributaria do 0,7% do IRPF. Sois unos aliados de la administración, es decir, las entidades sociales, pues complementáis, ¿no?, esa labor que hacemos desde las administraciones, ¿no? Y por supuesto, pues transmitiros el compromiso, ¿no?, de seguir financiando, ¿no?, de seguir apoyando a todos esos
esos proyectos como venimos haciendo desde hace ya algunos años, ¿no? Un ejemplo es este aula de formación, pues que hoy inauguramos, que pone en funcionamiento la Fundación. Creo que a Fundación Amigos de Galicia fixe unha labor moi importante este ano, igual que anos anteriores. Vamos a seguir ca axuda dos nosos socios tamén que están no ceo e os daqui da terra, que as axudas materiais, por este camiño de seguir axudando para conquerir unha sociedade pois moito mellor que actualmente temos. E pechado o prazo de solicitude das axudas PEL da Deputación da Coruña, foron máis de 6.000 as empresas e autónomos que concorreron á convocatoria de 2026. Esta elevada demanda confirma a consolidación deste plan como unha ferramenta esencial para apoiar o tecido empresarial, crear emprego estable e contribuir a fixar poboación, especialmente nos concellos máis pequenos da provincia. A principal novidade desta edición foi a incorporación dentro da liña PEL autónomos da posibilidade de subvencionar o alugueiro de naves, baixos comerciais ou oficinas, mantendo ademais a das cotas á Seguridade Social. Este ano destaca tamén o incremento de solicitudes para investimentos no rural en concellos de menos de 10.000 habitantes, así como das axudas para a creación ou mantemento de emprego que cobren o 60% e o 50% dos custos salariais respectivamente. A 8ª edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro xa ten gañador. O xurado, reunido esta mañá no Concello da Pobra, elixiu por unanimidade a obra A nena pingüín de Daniel Landesa. A deliberación do xurado da 8ª edición do Premio Carlos Mosteiro, que convoca o Concello da Pobra, apenas tomou uns minutos, posto que todos os membros coincidiron na calidade literaria da obra gañadora. Nena Pingüín foi elixida por unanimidade entre as 35 propostas presentadas. E o gañador pois é Daniel Landesa Porras. Eu creo que xa é coñecido, xa hai aquí un currículum, a verdade, bastante grande, e penso que vai a ser unha obra que merece a pena ler, como todas, e a obra se chama Nena Pingüín. Eu creo que vai ter un mensaxe e é importante, é un pouco o que buscamos, non? Porque ao final os libros que gañan o Carlos Mosteiro van a unha colección, que é a colección Árbore, pero van a un público que é moi necesario, porque levan aí unha mensaxe e son uns nenos e nenas que é necesario transmitirlles pois estas mensaxes que hai na sociedade, non? Estas preocupacións. Ademais da calidade narrativa, o xurado valorou a forma de abordar o tema central da novela, dende un punto de vista distinto e fuxindo do sentimentalismo. Que en canto a calidade literaria era unha das máis relevantes, e logo polo feito de que contaba dun xeito distinto ou que se sae un pouco da habitual, pois a protagonista acaba hospitalizada, comparte hospital con outros nenos hospitalizados que teñen cada un a súa enfermedade e o seu problema, pero está narrado dun xeito distinto, é dicir, os nenos ni sequera aparecen cos seus nomes e apelidos, aparecen neno pingüín, neno bólido, nena transparente, fai referencia moito ás enfermedades que cada un deles padece. É unha forma de contar pois un pouco distinto, un tema que en principio a mellor pode parecer un pouco manido, escapando do sentimentalismo, do melodramático, e ao final un grupo de nenos que están hospitalizados por distintos problemas, pois non deixan de ser nenos, a fin de contas. Entre eles compórtanse e disfrutan e gozan como nenos, a pesar das enfermedades ou dos problemas que poidan ter. O premio está dotado con 3.000 euros, así como a publicación da novela na colección Árbore da editorial Galaxia. A entrega farase no mes de maio nun acto con escolares, coincidindo coa saída da publicación. Rianxo ten deseñado un amplo abano de actividades para este Nadal dirixidas a todo tipo de públicos, dende pequenos a maiores. Durante esta fin de semana acaparan a atención os festivais de Nadal, nos que destacan os que protagonizan os alumnos da Escola de Música Municipal. Rianxo respira xa Nadal. O Concello deseñou un amplo e variado cartel de actividades dirixidas a todo tipo de públicos. Teatro, obradoiros ou música cos festivais das distintas agrupacións locais, entre as que se atopan a propia Escola de Música Municipal, serán algúns dos pratos fortes, pero non os únicos. Para os máis pequenos, dende o 22 de decembro e ata o 3 de xaneiro, haberá obradoiros, xogos e hinchables no pabillón municipal. A partir do lunes próximo
teremos todos os días, excepto os festivos, que cambia o horario, pero todos os días pola tarde teremos actividades no pabellón municipal José Manuel Abuín Chema para que, bueno, pues eso, os rapaces e as rapazas pues poidan disfrutar de distintos hinchables, contacontos, etcétera, etcétera, dando por suposto tamén que é moi probable que meteorolóxicamente o tempo non acompañe, por tanto, por eso prevemos naquela localización. Outro dos puntos de interese desta fin de semana será o mercado de Nadal. Teremos tamén este fin de semana, xa orientado, como se comentaba, pues orientado a promover o comercio, promover tamén o consumo local. Teremos no mercado municipal un mercado do Nadal, no que por suposto estarán os praxeiros, as praxeiras que habitualmente están no mercado, pero que contaremos tamén con distintos postos de produtos comestibles, pero tamén de artesanía, etcétera, etcétera. Un mercado de Nadal que además contará con distintas actividades, con distintos obradoiros para animar a que se visite, con a decoración especial e demais, que, como dixo, será este fin de semana, do 19 ao 21. O fin de incentivar o comercio e promover o consumo na localidade, o Concello volve a desenvolver tamén a campaña Merca Concilia. Poñemos en funcionamento o que chamamos como Merca Concilia, un sistema de bonos que busca premiar a aquelas persoas que mercan nos comercios de Rianxo, non? Aquela persoa que vai facer unhas compras durante estes días, pois poderá deixar o seu fillo ou a súa filla na escola infantil Ajarimo totalmente gratis durante un período de 2 horas, pois para que ali tamén disfrute en compañía de outros rapaces e rapazas de tamén un par de horas de entretenimento e de diversión, non? A estas actividades sumaránse outras máis habituais, como é a festa de fin de ano promovida polas guadalupeñas ou a propia cabalgata de Reis. E como cada ano por estas datas, Amicos celebrou o seu tradicional festival de Nadal. Desta volta foi na Casa da Cultura de Lousame, que acolleu tamén a presentación do calendario solidario, que este ano fai un percorrido polos 25 anos da historia da entidade. Os almanaques xa se poden adquirir na sede de Amicos en Comoxo por 5, 7 ou 8 euros, segundo o formato elixido. A continuación desenvolveuse o festival cargado de música e diversión. Polo escenario foron pasando distintos grupos de usuarios que interpretaron pezas musicais, panxoliñas, bailes e mesmo unha obra de teatro. A xornada rematou co xogo do Loto Bingo, unha actividade inspirada no sorteo da Lotaría de Nadal. O Nadal xa está en marcha tamén no Concello de Meaño. Da programación deste ano destacamos o musical Un Conto de Nadal, que organizan pro 28 de decembro. Tratase dun espectáculo no que participarán la Oca Band, a Unión Musical de Meaño, o seu coro e a agardada colaboración de Manuel Manquiña e Pepo Suevos. Tamén celebraron hoxe un peque festival de Nadal e este sábado organizan a Papanoelada Moteira. Un día despois, este domingo, celebrarase o Festival de Nadal con distintas actuacións musicais e o 23 de decembro teremos teatro con Vicky e a Felicidade. O día 30, badaladas anticipadas con animación musical e o 4 de xaneiro, baile de Nadal para maiores. A programación rematará o 5 de xaneiro coa visita dos Reis Magos. Coas actividades de Nadal e o decorado para estas festas de Meaño, rematamos as novas do día. Pasen boa fin de semana.